Eu son Cristina, vicerrectora de Igualdade e Diversidade, preséntome para quen non me coñezades e moitas gracias por estar aquí. Acompáñame hoxe outros compañeiros e compañeiras do equipo de goberno, vicerrectoras, vicerrectores e tamén a secretaria xeral, así como a directora da Oficina para a Igualdade, Ana Neira, que como é profesora desta facultade, pois seguro que moitas de vos tamén a coñecedes, e tamén María José Abad López, que está aquí coas cuestións técnicas e ela é a subdirectora da Oficina para a Igualdade. Tamén está da Oficina Eugenia, que é administrativa, e tamén está o secretario da Vicerrectoría de Igualdade, Alberto, que igual alguén o coñece por falar con el por teléfono, aquel chico alto que hai aí ao fondo. E aquí á esquerda, estou facendo esta presentación porque creo que a veces non nos paramos na parte humana. As institucións vamos tan a correr que non lle damos tempo á parte humana. Entón, a mí me gusta esta parte e así tamén presento a Ana López, que é a secretaria da Secretaría Xeral e ademais leva as cuestións de protocolo. Tamén está a xerenta Chus ao fondo e aquí tamén está Ángel, o vicerrector de Economía. Bueno, feitas estas presentacións, así espero non ter esquecido a ninguén. Tamén nos acompañan hoxe representantes de Igualdade dos centros e tamén nos acompañan representantes do CEXEF, o Centro de Estudios de Xénero e Feministas, que está aquí a súa directora, Laura Castro. Desde a Vicerrectoría de Igualdade e Diversidade parecenos moi importante estar traballando os 365 días do ano. Non só centrarnos nun día como hoxe, que tamén é importante, é un día de reivindicación e que nos recorda que hai que seguir traballando pola igualdade. A veces hai a sensación como que a igualdade está conseguida, a veces hai discursos que cuestionan a igualdade, como que non fai falta facer este tipo de traballo, pero bueno, estamos nun ámbito científico, non? E a ciencia e os estudios científicos nos demostran que hai que seguir traballando pola igualdade. Así que desde ese lugar, non desde as fake news, ni desde os bulos, nin o que a mí me parece na miña casa tomando un café, desde ese lugar científico, pois estamos aquí hoxe porque é necesario. En primeiro lugar, vamos a presentar a campaña do 25N. Todos os anos facemos unha campaña que ten unha parte interactiva. Hai unha parte desa campaña que queremos sensibilizar e tamén traballar nos centros. Entonces, agora vamos a proxectar ese vídeo que o acortamos un poquinho para que non fora todo o traballo que hai detrás e para que no acto sea algo un pouco máis lixeiro. Non sei se estou tapando, me vou a poñer a un lado para que poidades ver. ¿Recoñeces esta situación? Cambié de colegio, por eso la conocí, porque en el anterior se habían difundido unas fotos y nadie era capaz de dar el paso para hacerlo público, hablarlo. Explotou todo, veuse que aí había fotos, pero... De hecho, había sido un vídeo bastante desagradable. Creo que llamaron a la policía y se metió a la policía de por medio. Colleron unha foto dunha chavala de Instagram, editaronla sin bikini. Y a día de hoy seguimos esperando respuesta de la denuncia. Y lo típico, yo no la pedí, pero también la mandé. Hombre, diría que es bastante serio, la verdad. Que se puede considerar violencia sexual perfectamente. Es penoso y penable. No puedes compartir imágenes sin el consentimiento de una persona y menos por un grupo. É mellor non compartir ese tipo de imaxes. Todo el mundo que te conoce acaba teniendo esas fotos. Es que te puede quedar ya de por vida. Si es tu pareja de hace años, bueno, con muchísimo cuidado sobre todo. El calentón del momento y eso. Y no se piensa bien, luego ya te arrepientes. Ni a dónde van a ir a parar ni cuándo se van a enseñar. Es muy difícil erradicarlo después. A lo mejor es irresponsable compartirlas en primer lugar, pero si se comparten a una persona no se comparten públicamente. Es para que la veas tú. No a ti, a tu familia y a tu grupo de colegas y a todos tus seguidores. Isto non acontece só polo teléfono, senón que de festa tamén non ocorre moito. Estas situaciones con cuerpos masculinos se dan muy poco. Creo que es un pensamiento como muy colectivo que está muy interiorizado en principalmente hombres. Hay gente que lo llega a normalizar
en su grupo de amigos. Generan unha especie de rebaño. Eu entendo que se fai por chulería. Tamén son xente acomplejada. Objetivo conseguido. Como una especie de mérito o de logro, de manera que han reducido a esta mujer a una cosa, a un objeto. Estupidez, inmadurez, etc. O masculino, o dominio. Mira qué chica tan guapa estoy, tan no sé qué. Creen que tienen el derecho a juzgar y valorar el cuerpo de una mujer. Y supongo que las mujeres son su moneda. Me mandaste esta foto, es mía, hago con ella lo que quiera. Están hechas por gente un imbécil. Hay casos que lo hacen incluso por rencor a exparejas. Si tú quieres a una persona, no le harías eso nunca. Se coñecese a persoa da que se manda a foto, falaría tamén con esa persoa. Yo creo que primero echarle la bronca a la persona que lo ha hecho, ya para empezar. No querría nadie en mi círculo que tuviera esas conductas. Es difícil poner los puntos sobre las sillas, pero no deja de ser necesario. Creo que ya no se merece estar en mi grupo de amigos. Saber decir aos teus compañeros e aos teus amigos que realmente queres cando están equivocados. Tío, te equivocas, las cosas no son así, por favor, para. Hay que tener en cuenta que es una situación muy difícil para la persona que recibe o vídeo. Porque le obrigas ou a ser cómplice ou a denunciarlo. Non, sair do grupo non quita o problema, porque se ti sales seguramente o grupo seguirá facendo o mesmo. ¿Sabes? Estás permitiendo que suceda. Terminaría ganando el que mandó la foto porque acaba impune. Igual no te lo envía a ti porque sabe que no te va a parecer bien, pero igual se lo seguirá enviando a otras personas. Primero diría algo de qué estáis haciendo, luego me saldría del grupo y luego ya tomaría las medidas que hiciera falta. Que non é salirse do grupo e deixalo pasar, é acabar e denunciar, porque é algo moi grave. Iría a denunciar. Puedes pensar que es una traición con 14 años a tu amigo o a tu amiga, pero en el fondo no. Tenemos que ser nosotros los que hagamos porque hay una persona que lo va a estar pasando mal. Ti non queres meter nun problema a sus amigos, pero é que é o que hai que facer. Sería traicionar al grupo, evidentemente, pero es la vía correcta. Al que denuncia, pues apoyarle en todo y decirle que siga adelante y arroparle en su decisión. Como conjunto debemos defender a las personas que non calan. Porque si hai suficientes valientes, pues... Se teu amigo está denunciado, oye, non vayas a apoiar que foi simplemente unha foto. É algo moito máis que unha foto, se está na rede, está na rede. Te quedas sin amigo, pero también es por algo mejor. Tú no estás traicionando, tú estás poniéndolo en su sitio. La solución por vía penal ya está impuesta, que es penas de cárcel. Que es igual de delito reenviarlas una primera vez que reenviarlas si ya te llegaron reenviadas. O silencio faite cómplice. Bro, meu, neno, non cales. Pois esta é a campaña deste 25. Nestes últimos anos estamos dando continuación así a diferentes cuestións. O ano pasado foi máis centrado na manosfera ou machosfera e creemos que é fundamental, pois o que decía antes, de estar os 365 días detectando, non normalizando as diferentes situacións que hai de machismo e que son habituais porque vivimos nunha sociedade machista. Tampouco temos que negalo, non? É importante que traballemos todos os días por isto. E nesa liña de traballo voulle dar a palabra a Ana, que é a directora da oficina, que nos vai a presentar pois, diferentes actividades que estamos a facer e que nos parece que son importantes. Bueno, pois bo día a todas as persoas presentes, reitor, vicerreitoras e vicerreitores, compañeiros e compañeiras do PTXAS, do PDI e, sobre todo, ben querido alumnado que nos acompaña hoxe aquí. Hoxe, pois, como sabedes, 25 de novembro, a nosa intención dende a Oficina para a Igualdade de Xénero con este acto é reafirmar o compromiso que, como comentaba a vicerreitora, pois defendemos durante todo o ano, os 365 días do ano, con diferentes actividades, campañas, accións que pois tratamos de impulsar dende a oficina. Sempre tendo claro que isto é unha responsabilidade colectiva de todas e de todos nós e que pois dende a oficina o que podemos é canalizar, non, eses esforzos que, bueno, pois tamén vos queremos pedir a vos como parte da comunidade universitaria para, pois como se
poñía de manifesto non nese vídeo, denunciar, non calar e poñer voz ás veces ás vítimas deste tipo de violencias. Se hai algo que debemos ter claro é que as violencias machistas non son un fenómeno alleo a nós, non é algo que só aparezca nos medios de comunicación ou que se dea noutras esferas, senón que as violencias machistas danse en todos os ámbitos e a universidade pois non é unha excepción. Tamén, lamentablemente, na universidade convivimos non con estas violencias. Cando falamos de violencia, moitas veces só visualizamos a punta do iceberg, aquelas cuestións pois máis graves, máis deleznables, como os feminicidios, como poden ser pois as agresións sexuais máis graves, as agresións físicas, pero temos que ter en conta que por debaixo destas violencias, sosténdoas, hai toda un conxunto de violencias, como tamén facía o reitor alusión no manifesto que se leu a primeira hora, que son máis sutís, pero que non deixan de ser graves e que ademais son as que sosteñen non esas outras violencias pois máis visibles, non? Pois como os micromachismos, como a linguaxe sexista, a burla, a discriminación cotiá, o acoso, a discriminación que se dá nas aulas, que se dá na nosa contorna. Precisamente para facer fronte a esta realidade complexa de diversas violencias non que tamén se dan nesta institución a que pertencemos, que a Oficina para a Igualdade de Xénero ven desenvolvendo diferentes actuacións. Hoxe que temos aquí pois un grupiño de alumnado reunido xunto con outras persoas da comunidade universitaria. Gustaríanos poñer en valor algunhas desas iniciativas e tamén dalas a coñecer pois pola utilidade que poidan ter para todas vos, non? A Oficina para a Igualdade de Xénero pretende de ser un espazo seguro, un espazo de acompañamento, de escoita para as persoas que sofren estas violencias, para as vítimas destas violencias, e dende ese punto de vista temos diferentes instrumentos non que ás veces non se coñecen o suficiente, se non se coñecen son ineficaces porque non se usan, non? O primeiro que quixera poñer en valor ou aludir é o protocolo de acoso, que saibades que existe un protocolo contra o acoso e a discriminación, que se aprobou en Consello de Goberno no ano 2023 e que se activa cando as vítimas se poñen en contacto coa dirección da oficina, actualmente ocupada por min, ou coa unidade de atención á diversidade. Entón, que saibades que ese instrumento está aí, que nos tomamos moi en serio todas as informacións que recibimos por vía dese protocolo ou por outras vías, e que está a vosa disposición. Alén do protocolo, existe unha canle de denuncias anónima que está disponible na web da oficina, na que tamén se poden transmitir informacións, xa por víctimas ou por testemunhas destas actuacións de violencia ou de discriminación, e que tamén xestionamos de forma totalmente confidencial dende a oficina para dar resposta e actuar ante esas actuacións. Últimamente desenvolvimos esta guía de acompañamento a superviventes de violencia machista que podedes visualizar na pantalla, o contido da guía. Podedes preguntarvos por que unha guía de acompañamento a vítimas? Bueno, pois porque sabemos que moitas veces as vítimas destas violencias, antes de denunciar ou de tomar unha actuación, digamos, máis formal ou de solicitar que se active un protocolo, o que fan é acudir a algunha persoa cercana, a algunha persoa próxima, para solicitar ou pedir axuda, non pedir escoita. Entón, pensamos que esta guía pode ser un instrumento útil nese sentido para calquera membro da comunidade universitaria, para o alumnado, para o PTXAS, para o PDI, que pode verse na situación de ter que ofrecer apoio, de ter que ofrecer acompañamento, asesoramento, nun primeiro momento a unha persoa que está, ás veces, perdida, que non sabe ben como actuar, a quen acudir, ou que canles, non, ou que vías ten para enfrontarse a unha situación de violencia machista. Na guía podedes atopar, anímovos a todos a consultala, están nunhas mesiñas tamén de aí de fora, está tamén en formato online para que a podades consultar na web da oficina. Hai simplemente pautas sinxelas, directas, claras sobre como actuar cando nos atopamos nesta situación de ter que acompañar e de ter que escoitar activamente a unha persoa que está relatando unha situación de violencias. A idea xeral da guía non é que debemos escoitar a estas persoas
sen xulgalas, ofrecéndolle credibilidade, obviamente, ao seu relato, e sen forzar decisións que pois esa persoa precisa moitas veces os seus propios tempos para decidir se quere denunciar, se quere activar un protocolo, se quere informar a unha autoridade ou que vías quere seguir, non? E temos que estar aí para acompañar, para evitar o illamento, non? Romper ese illamento das víctimas que ás veces pois é o que lles impide seguir avanzando non só no procedemento que poida xurdir desas violencias, senón na súa propia vida cotiá. Na guía se describen diferentes tipos de violencias, violencia física, violencia psicolóxica, digital, sexual, moitas que, bueno, nas que hai unha enorme prevalencia de violencias tendo como vítimas as mulleres, non? E tamén aparecen recursos dispoñibles que pretendemos que sexan útiles, pois non só a Oficina para a Igualdade de Xénero, por suposto, a Oficina para a Igualdade de Xénero, onde se pode acudir para recibir ese asesoramento, pero tamén pois recursos externos que están a disposición destas persoas, como poden ser os centros de crise 24 horas para temas de violencias sexuais ou os centros de información á muller que dependen da administración local, que están en todos os concellos e que tamén pois teñen asesoramento xurídico, acompañamento psicolóxico, traballadoras sociais que poden axudar nestas situacións. Por último, aproveitamos tamén para este acto para anunciar que a semana pasada se inauguraron en todas as bibliotecas e centros de estudo os puntos violeta, que pretenden ser un punto de información permanente que está a vosa disposición e onde podedes atopar pois máis información sobre estas cousiñas que eu vos acabo de contar así nuns minutiños, pois aí podedes atopar tamén información sobre a oficina, como contactar coa oficina, coa unidade de atención á diversidade, as guías, outras campañas e outras accións que facemos dende a oficina que vos poden servir de axuda para coñecer eses recursos que están a vosa disposición para afrontar estas situacións. Agora sí, para terminar, sinalar simplemente que a loita contra a violencia machista, como dicía ao principio, require o compromiso activo de todas e cada unha de nós, todos os días do ano, non só 25 de novembro, e que como comunidade universitaria temos o deber de construir un campus libre de medo, de acoso e de discriminación. E dende a Oficina para a Igualdade de Xénero, por suposto, quedamos a vosa disposición, a disposición de toda a comunidade universitaria, para axudar a consolidar ese esforzo individual e articular esa responsabilidade colectiva. Moitas grazas pola vosa atención. Bueno, e dito isto, agora imos dar paso a unha segunda parte do acto no que pois imos facer entrega dos premios da 13 edición do Ángeles Alvariño, dun concurso que facemos anualmente, aos mellores traballos de fin de estudos dende a perspectiva de xénero. Entón, eu irei chamando as premiadas, nomeando as premiadas, para que vayan pois achegándose aquí, onde estou este atril, para recoller as certificacións deses premios e tamén para contarnos de forma breve, nuns minutiños, pedimos yo sempre que se asusten ao tempo, de 3 minutiños, vale, para contarnos un pouco pois o porqué do seu traballo e como introduciron a perspectiva de xénero nos seus traballos que foron seleccionados por un tribunal como os mellores que se presentaron a este concurso. Entón, imos dar comezo a esta entrega de premios, comezando polos segundos premios de TFG, de Ángeles Alvariño. Vou ir lendo os nomes e os títulos das premiadas. Na área de Ciencias Sociais e Xurídicas, o segundo premio é para Alba Escudeiro Rivas, por un traballo titulado Mulleres galegas na emigración a Alemanha, a influencia do sector textil durante as décadas de 1960 e 1970. Alba, se queres, podedes irvos levantando, vale, poñervos aquí, vou lendo todos os nomes. Na área de Humanidades, o segundo premio é para Patricia Portavales García polo seu traballo A violencia de xénero na festa da palabra silenciada, estudo de textos ensaísticos e poéticos. Patricia.
Nesta mesma área de humanidades, tamén cun segundo premio está o traballo de Alba Suárez Bolón, Literary Ecofeminism in Cathy Jetling Kigner-Lep Jaltok, un pouco difícil me lo ponéis, Poems from Marshall Isdocho. E, por último, neste primeiro bloque, tamén co segundo premio de TFGs, neste caso para a área de Ciencias Sociais e Xurídicas, está Iria García Sixto, que penso que non nos podía acompañar persoalmente, vai vir a súa titora a recoller o premio no seu nome, e o traballo titúlase Deseño, posta en marcha e avaliación de impacto do proxecto Expoñendo os medios, unha iniciativa de sensibilización da adolescencia sobre a violencia de xénero no contexto mediático. Laura Rego Agraso vai recoller o premio. Vale, a entrega dos premios vais a facer por o reitor da Universidade da Coruña, Ricardo Cao Abad, a secretaria xeral, Marta García, a vicerreitora de Estudantes, María José Lombardía Cortiña, e a vicerreitora de Igualdade e Diversidade, Cristina López Villar, que van facer entrega dos diplomas. Claro, primero que le saquen la fotica. Bo día a todas e todos. É para mí un orgullo recoller este premio no nome de Iria García Sixto, que foi a miña alumna no grao en Educación Social, agora xa titulada e profesional, pero que non puide estar aquí hoxe, pero que, sen dúbida, recibe este recoñecemento con moita gratitude e con moita emoción. O seu traballo Expoñendo os medios é unha iniciativa de intervención socioeducativa con alumnado da secundaria, da ESO particularmente, que o que pretendía basicamente era deseñar un proxecto de intervención para visibilizar e para que eles fosen capaces de recoñecer a violencia mediática e as construcións, digamos, sexistas que se desenvolven no cine, na prensa e incluso tamén nas plataformas e nas redes sociais. Ademais do deseño deste proxecto, Iria tratou de desenvolvelo nun centro daqui da Coruña con alumnado real e, ademais, realizou unha avaliación de impacto deste proxecto de intervención que ven un pouco a visibilizar, aínda que, obviamente, en Ciencias Sociais somos conscientes de que existen moitas variables que están fora do noso control, non? Pero que ven un pouco a visibilizar que, efectivamente, todo este tipo de iniciativas contribúen a que o alumnado sexa quen de recoñecer e de identificar dunha forma máis áxil e tamén directa, en exemplos concretos que ela mesma tamén foi capaz de seleccionar de forma moi hábil, esas desigualdades que forman parte da violencia simbólica que contribúe a representar as mulleres desde un punto de vista desigual, non? Entón, en definitiva, unha alumna brillante, vou dicir eu como a súa titora, non? Que agradece enormemente este premio e que, por suposto, eu farei traslado, correspondentemente de este galardón ben merecido a súa autora, a autora deste magnífico traballo. Moitísimas grazas a todos e todas. Bo día a todos. Eu quero agradecer sinceramente este recoñecemento ao meu traballo de fin de grao que leva por título Mulleres galegas na migración a Alemanha, a influencia do sector téxtil durante as décadas de 1960 e 1970. Eu escollín este tema porque representa unha parte moi significativa da nosa historia migratoria recente e porque permite comprender mellor a realidade social e laboral daquela época. E foi tamén unha maneira de visibilizar
moitas historias, como por exemplo foi a de miña avoa, as súas compañeiras, as súas veciñas, de todas aquelas mulleres que tiveron que emprender este camiño da emigración. A perspectiva de xénero resultou útil para analizar como se estruturaban as oportunidades laborais neste contexto durante os anos 60 e 70 en determinados sectores como foi o téxtil, favorecendo a chegada de moitas traballadoras galegas a Alemaña. O estudo céntrase en coñecer o proceso migratorio, as condicións de traballo, a adaptación cultural e o impacto que tivo esta experiencia tanto na vida destas mulleres que emigraron como nas súas familias e na comunidade galega de orixe. A importancia deste estudo radica en que contribúe a recuperar unha parte moi relevante na nosa memoria histórica, ofrecendo unha visión máis completa da migración galega e do seu impacto no desenvolvemento económico e social destas mulleres. Recibir este premio é unha honra e un estímulo para seguir investigando por todas aquelas mulleres que se enfrontaron e se afrontan diariamente ao paso de acadar este camiño soas da migración. Moitas grazas. Ben, bo día a todas e a todos. Antes de nada, por suposto, agradecer enormemente este premio. Como xa se falou en varias ocasións neste acto, o 25 de novembro é unha data que nos lembra que esta violencia segue sendo unha realidade estrutural, complexa e profundamente dolorosa e ao mesmo tempo que nos recorda que necesitamos seguir falando dela, analizándoa e cuestionándoa desde todos os ámbitos, tamén desde a investigación e a cultura. Con esta idea na mente xurdiu a motivación do meu traballo a violencia de xénero na Festa da Palabra Silenciada. Quería chegarme ao tema desde un enfoque académico que non fose alleo á realidade social que vivimos e busquei un corpus que permitise unha reflexión máis ben plural. Foi así como cheguei á revista, a Festa da Palabra Silenciada, que é, dende a miña perspectiva, un espazo fundamental para o feminismo galego e un lugar onde moitas autoras pois botaron décadas pensando e visibilizando a violencia de xénero a través tanto de artigos teóricos, ensaios e tamén textos literarios. Entón, interesoume especialmente esta combinación, a visión da teoría e a creación, dialogando no mesmo medio, ofrecendo perspectivas pois moi distintas pero complementarias. Paréceme que a revista funciona como un arquivo vivo das voces femeninas e que ao mesmo tempo como un laboratorio de ideas sobre as que se presenta e se entende a violencia contra as mulleres. A partir de aí o traballo formulou 3 obxectivos principais. O primeiro foi identificar esta presenza do tratamento da violencia de xénero na revista, tanto en textos críticos como nos poemas, e despois tamén ver como estas autoras contribuíron á reflexión feminista, cuestionando os discursos, visibilizando mecanismos de control e ofrecendo outras maneiras de pensar, de ver esta violencia. O terceiro tamén foi situar a revista dentro do feminismo galego, valorando a súa relevancia na creación de pensamento crítico e na defensa dos dereitos das mulleres. Para min foi unha experiencia moi enriquecedora ler estes materiais con calma e poñelos en relación, e tamén entender como a investigación pode ser unha forma de acompañar e dar visibilidade ás loitas que son pois actuais, por suposto. E recibir este premio neste día, ademais, pois ten un significado moi especial. Por eso, quero dar as grazas de novo. Bueno, buenos días a todas y a todos. Voy a empezar dando las gracias a la Oficina para la Igualdad de Género de la Universidad por su trabajo y, en este caso, pues agradecer también especialmente la organización de este tipo de eventos, como el que nos reúne hoy aquí, que es el de Trabajos Académicos con Perspectiva de Género Ángeles Alvariño. También quiero agradecerle a mi tutora del TFG, Carolina, por haberme introducido en la literatura de la poeta Yetnil Killiner, sobre la que he hecho mi trabajo.
Teniendo en cuenta que siempre he sido, tanto en el colegio como en el instituto, ese tipo de persona que no se presentaba a los concursos de escritura por vergüenza, pues me hace especial ilusión haber ganado este premio. Y bueno, en cuanto a mi TFG, pues se centra, como decía, en la poesía de la escritora marshallesa Kathy Jetnil Kilginer, concretamente en su obra poética Yep Jaltok Poems from a Marshallese Daughter, y mi trabajo consistió en analizar esta obra desde una perspectiva ecofeminista para demostrar que la obra encaja en la literatura ecofeminista, valga la redundancia, y dividí el análisis en 3 capítulos, el primero atendiendo al contenido, el segundo a la forma y el tercero al significado. El punto de partida para ello fue la comprensión ecofeminista de que toda la vida existente en la Tierra está interconectada y venera la vida, incluido el vínculo entre las mujeres y la naturaleza no humana. Precisamente en la cultura marshallesa, la literatura ecofeminista es la base para que las mujeres puedan luchar en contra de la opresión que sufren ellas mismas y la naturaleza no humana. Esto es muy importante porque en las Islas Marshall todavía sufren el impacto de la colonización y las pruebas nucleares que en ellas se llevaron a cabo entre los años 1946 y 1958 por parte de Estados Unidos, que han provocado y continúan a provocar el dolor y duelo de las mujeres con respecto a su tierra y las consecuencias de estos ataques en sus propios cuerpos y los de sus parientes. Así, mi trabajo analítico de esta obra no consistió en simplemente estudiar los poemas desde un punto de vista literario, sino que también fue una tarea de investigación para descubrir qué mensajes guardan cada uno de los versos, tanto simbólica como lingüísticamente. Al fin y al cabo, para el ecofeminismo, el idioma es un aspecto fundamental en la relación entre la mujer y la naturaleza no humana. Y a esto se le suma la capacidad que Jetnil Kilginer tiene de maximizar el potencial de la poesía para utilizar las palabras y combinarlas, dando lugar a formas que hagan alusión a su cultura, que es la marshallesa. Y ya para terminar, pues daros las gracias a todas y a todos por haber venido hoy aquí. Bueno, pues muchas gracias a todas las premiadas e enhorabuena. Bueno, por outra banda, non dixen antes que está entregando as bolsas Jennifer Sánchez González, que para quen non o saibades é a representante de igualdade neste centro, na Facultade de Dereito. Polo tanto, sei que temos aquí alumnado deste centro, pois para que tamén te poñan cara, Jennifer. Vale, pois continuamos entón coa entrega dos premios. Imos dar paso agora á entrega dos primeiros premios de TFG deste mesmo concurso Ángeles Alvariño. Tamén irei nomeando por disciplinas científicas o nome e os títulos dos traballos. Na área de Ciencias da Saúde obtivo o primeiro premio Carlos Suárez Durán cun traballo titulado É meter unha minoría noutra minoría, miradas ocupacionais ao xénero e orientación sexual dende a perspectiva de adolescentes autistas e das familias. Na área de Enxeñería obtivo o primeiro premio Beatriz Molina Muñiz cun traballo titulado Análise de toxicidade en contas galegas de Instagram, desenvolvemento dun sistema de detección. Na área de Ciencias Sociais e Xurídicas obtivo o primeiro premio Ana María Pérez Figueirido, Cánones de belleza e distorsión de la imagen en Internet. Por último, na área de Humanidades, Ana Fraile Somoza obtivo este primeiro premio co seu traballo This Land My Sister is a Woman, The Female Body as a Poetic Device in Context of National Liberation. Ana. Van facer entrega dos premios novamente o reitor da Universidade da Coruña, Ricardo Cababaz, a secretaria xeral Marta García, vicerreitora de Estudantes María José Lombardía Cortiña e a vicerreitora de Igualdade e Diversidade Cristina López Villar.
Bueno, primeiramente, gustaríame comezar dando as grazas a todas as persoas presentes e a todas as persoas encargadas da organización e realización deste galardón, especialmente nun día tan especial. Tamén me gustaría agradecer, inda que non podan estar presentes, as miñas titoras Silvia Veiga e Xia Cerviño e todas as persoas que participaron no estudo, xa que sin elas non podería estar hoxe aquí. O título do meu traballo é meter unha minoría noutra minoría. Este título emerxe do transcurso dunha das entrevistas a falar cunha das familias. Ao falar sobre isto, a familia comentaba a posibilidade de que a súa filla se identificase cunha orientación sexual ou unha identidade de xénero non cis-heteronormativa, imperante na sociedade. Ante este comentario, a familia di: é meter unha minoría noutra minoría. Realmente esta frase agocha outro termo moito máis potente, a interseccionalidade. Este termo realmente reflicte a realidade de moitos adolescentes dentro do espectro no seu día a día. Representa que o autismo, por un lado, e por outro lado, a identidade de xénero, superpóñense para facer un factor de discriminación. Tanto o xénero como a orientación sexual teñen significados moi diferentes en función do contexto sociocultural no que se desenvolvan. Tanto é así que non é mesmo falar de xénero no día de hoxe que falar de xénero hai 30 anos. Isto é o que amosa un pouco os resultados do estudo. Esta diferencia dá lugar, como amosan estes resultados, en moitas ocasións, a unha limitación tanto nas ocupacións que realizan os adolescentes como nas eleccións ocupacionais. Por exemplo, en cousas tan sinxelas como elixir a súa vestimenta no seu día a día. Este traballo ten un dobre obxectivo. Nun primeiro lugar, que os pais coñezan o significado actual tanto do xénero como da orientación sexual e poder realizar unha aproximación destes significados e ver como poden impactar no día a día dos adolescentes. Nun segundo lugar, inda que non era un obxectivo planteado no diseño inicial, este traballo pretendía que os adolescentes creasen ou pudesen ter un espazo onde poder expresar o seu rexeitamento e combatir contra o estigma loitando polos seus dereitos. Tanto é así que me gustaría, para rematar, citar unha frase que me dou un adolescente que me parece moi reflexiva, que me decía nunha das entrevistas: realmente, eu non entendo por que a xente lle dá tanta importancia ao tema do xénero. Vas tratar a unha persoa diferente só polo seu xénero? Realmente eso non ten ningún tipo de sentido. Moitas grazas a todos. Bos días a todos. Antes de nada, quero agradecer por recibir este premio, así como o apoio das institucións que o fixeron posible, aos meus seres queridos, sobre todo as miñas titoras, Laura e Lucía, que me acompañaron en todo este proceso. O meu traballo nace da necesidade de abordar un problema crecente no mundo digital, a expansións dos discursos de odio e dos comportamentos nocivos en redes sociais, especialmente aqueles de carácter misóxino. E ese problema volvese aínda máis relevante cando falamos do galego, unha lingua que apenas ten recursos no campo da inteligencia artificial. Esta falta de recursos fai que moitos sistemas non recoñecen correctamente as particularidades culturais e lingüísticas da nosa comunidade, polo que a violencia digital en galego queda moitas veces invisibilizada. Este proxecto continúa unha liña de investigación previa en Twitter e Mastodon, pero neste caso centrándonos en Instagram, unha plataforma que, a pesar da súa apariencia máis amable, os estudios sinalan como unha das que peor protexe as mulleres fronte ás violencia digital. Isto pon de manifesto que non estamos só ante un desafío tecnolóxico, senón tamén estrutural e de xénero, e que necesitamos ferramentas capaces de detectar esas formas de misoxinias máis sutís, expresadas a través da ironía, a burla ou a aparente neutralidade. Para avanzar nesa dirección, un dos pasos fundamental foi crear o primeiro conxunto organizado de comentarios de Instagram en galego, que é o que chamamos Corpus, tanto normativo como reintegrado, completamente anonimizado e representativo da linguaxe real da plataforma. A partir dese material, analizamos se os sistemas desenvolvidos nas anteriores plataformas mencionadas funcionaban tamén en Instagram. E a conclusión foi clara. Non se poden aplicar os mesmos modelos en todas as redes sociais. Cada unha ten
unha forma diferente de comunicarse, polo que require métodos propios adaptados ao seu estilo. Por iso, o traballo incluíu a creación de novos sistemas asustados especificamente a Instagram, capaces de detectar mellor tanto a misoxinia máis evidente como a máis disimulada. Aínda así, este é o só primeiro paso. Queda moito por investigar e mellorar, especialmente para comprender mellor as formas máis sutís de violencias digitais. Así que, como resumo, esta investigación mostra que a tecnoloxía, o idioma e a igualdade poden e deben avanzar xuntas e que a igualdade tamén pode ser construído dende o código. Moitas gracias. Buenos días, espero que se escuche bien. Lo primero quería agradeceros a todos por estar aquí, evidentemente muchísimas gracias de corazón y sobre todo a mi tutora, Catherine, que está ahí. Muchísimas gracias por haber confiado en mí, en el proyecto desde el primer momento, porque no fue nada fácil. Y también a mi profesora, Patricia Digón, gracias porque de corazón me has ayudado más de lo que crees a hacer este trabajo, a fundamentarlo a todo. Así que muchísimas gracias a ambas. Mi trabajo de fin de grado lleva por título La presión estética en la figura de la mujer y su repercusión en las redes sociales. Elegí esta temática porque vivimos una sociedad, como ya sabemos, patriarcal, donde el cuerpo de la mujer está constantemente expuesto, evaluado y condicionado por los ideales de belleza irreales. Esta presión estética afecta de manera específica a las mujeres, limita su autoestima, su libertad y su forma de relacionarse consigo mismas. Las redes sociales intensifican esta presión a través de discursos, tendencias y mecanismos que refuerzan los estereotipos de género y las comparaciones constantes. Los objetivos de mi trabajo fueron, en primer lugar, evidenciar la evolución de esta presión estética en la era digital y, en segundo lugar, analizar cómo se relaciona con los distintos tipos de opresión que se ejercen sobre las mujeres. También exploré por qué esta presión recae mayoritariamente sobre el género femenino y examiné la representación de la mujer como objeto de deseo desde la visión masculina. A través de una revisión bibliográfica y de un estudio empírico en las aplicaciones de Instagram y TikTok, recopilé y analicé discursos, tendencias y prácticas que muestran cómo se construyen, reproducen y consumen estas formas de presión estética. La vinculación con el día de hoy, el 25 de noviembre, el Día contra la Violencia de Género, es directa. La presión estética no es solo una cuestión de imagen, también es una forma de violencia tanto simbólica como estructural. En las redes sociales aparecen tanto discursos misóginos como contenido incel, ciberviolencia, hipersexualización, gordofobia, idealización de la belleza hegemónica, normalización de los trastornos de la conducta alimentaria y mecanismos que controlan y disciplinan los cuerpos femeninos. Todo ello forma parte de las violencias que sostienen la desigualdad y que afectan especialmente a las mujeres jóvenes en la era digital. Este trabajo nace de la necesidad de visibilizar estas violencias silenciosas y normalizadas y de contribuir desde mi grado la educación social a promover una mirada crítica, la diversidad corporal y la defensa de la dignidad y libertad de todas las mujeres. Y desde este planteamiento, desde la educación social, también se busca fomentar con una pedagogía mediática el pensamiento crítico frente al contenido sin filtros y en ocasiones intencionado que se forman en las redes sociales. Muchas gracias. Quería dar as grazas en primeiro lugar a todas as persoas que estades aquí porque apoiades que este tipo de iniciativas sigan a funcionar. Tamén o meu titor, Eduardo Barros, non só pola súa paciencia e dedicación á titorización deste proxecto, senón tamén polo entusiasmo que nos transmitiu a todas as súas estudantes pola literatura poscolonial e pola literatura en xeral. Mais especialmente quero agradecer a UDC, as institucións que apoian e fomentan a creación deste tipo de premios. Cando recibín a noticia deste premio e o comuniquei á miña familia, un dos comentarios que saiu foi agora dan premios por ser feminista. Quería expresar a miña felicidade porque así sexa, porque nos premien por facer unha reparación histórica e epistémica tan necesaria e que sorprendentemente sexa aínda tan necesaria no ano 2025. This land, my sister is a woman, esta terra, irmá, é unha muller, non é só o título do meu traballo de final de grao, nin é só
un verso de Fado Batucán, unha das poetas fundadoras da poesía moderna palestina, senón que unha das afirmacións apropiadas históricamente polos imaginarios nacionais en proceso de construcción, que, atribuindo a nación marginalizada dun xénero feminino, a desposuíron da xencia e a dotaron dunha legitimidade baseada na indefensión, en ser víctima. Porén, a voz da poeta palestina media coa tradición e fai dela un lema feminista, así como da sororidade un fito nacional. Este verso resume a perfección a vontade deste Tefegué, que se propón, en primeiro lugar, verter luz sobre a apropiación da feminidade como unha figura poética ao servizo dun propósito simbólico na construcción de discursos de liberación nacional, en consideración das implicacións tanto opresivas como emancipatorias que emanan do discurso marcado en feminino. En segundo lugar, pretende dar conta da evolución das representacións nacionais marcadas xenéricamente e do seu uso estratégico para a lexitimación de narrativas tanto coloniais como decoloniais. Finalmente, proxecta aprobar o potencial do simbolismo poético na creación de vías de solidariedade interseccional entre colectivos oprimidos. Neste coro de voces feministas de Irlanda, da Galiza e de Palestina, espero que encontredes unha proba do poder xenerativo e non meramente produtivo ou reprodutivo da poesía como práctica literaria marxinal e facilitadora da reapropiación das marxes de xénero, nacionais ou, en definitiva, identitarias. Mais, sobre todo, espero facer xustiza, tanto poética como literal, ás rutas de solidariedade versadas polas poetas feministas irlandesas, galegas e palestinas que protagonizan este traballo e cuxas voces aínda son urxentes e vitais para facer fronte ás violencias tanto simbólicas como literais e, sobre todo, xenocidas. Moitas grazas. Bueno, pues grazas de novo ás premiadas polas súas exposicións. A verdade que un gusto escoitarvos, se cadra aínda hai esperanza. Seguimos entón co último bloque de premiadas, agora cos primeiros e segundos premios na categoría de TFMs, de traballos de fin de mestrado. O segundo premio é para Ana María Pernas Vázquez polo seu traballo Saudade do Deserto, a soidade na diáspora saharaui en Galiza. E o primeiro premio é para Laura Cano Sauanes polo seu traballo Los mecanismos discursivos de persuasión en los discursos patriarcales reproducidos en los podcasts Las cosas como son y Red Pill Podcast. Nesta ocasión fará entregado dos premios o reitor da Universidade da Coruña, Ricardo Cao Abad, e a nosa representante de Igualdade de Ciencias do Traballo, Asunción López Arranz. Por favor, Asun, grazas por acompañarnos, que veu dende Ferrol para acompañarnos hoxe aquí. Penso que se me ve ben. Bo día a todas. En primeiro lugar, quero felicitar o resto de compañeiras hoxe premiadas e tamén expresar o meu agradecemento. Recibo este premio como unha recompensa aos meus anos de activismo feminista nas rúas, nas aulas, nos grupos de amigos e nas ceas familiares de Nadal. Obrigada tamén ao meu titor Celso Álvarez Cácamo por me guiar durante o proceso de elaboración do traballo e a Oficina para a Igualdade de Xénero da Universidade da Coruña por promover con esta iniciativa a realización de traballos académicos con perspectiva de xénero. O obxecto de estudo do meu TFM radica na análise dos mecanismos lingüísticos de persuasión utilizados nos podcast Las cosas como son e Red Pill Podcast, obtidos da plataforma de YouTube entre os anos 2023 e 2025. Os discursos elaborados nestes programas acadaron unha grande popularidade na internet nos últimos anos e caracterízanse por negar a existencia do patriarcado e da violencia de xénero. A perspectiva de xénero introdúcese neste traballo a través do estudo da linguaxe. Esta deberá entenderse non só como un instrumento para a comunicación, mas tamén como un poderoso elemento que construí realidades.
Nunha sociedade patriarcal, determinados grupos maioritariamente masculinos elaboran discursos cuxa finalidade é afastar as mulleres da esfera pública para convertelas en seres dependentes dos seus maridos e despoxalas da posibilidade de seren suxeitos políticos. Así pois, analizarmos as estrategias discursivas que se ocultan detrás deste uso da linguaxe resulta fundamental para podermos identificar os mecanismos de control que se exercen contra as mulleres. Para finalizar, diríxome ao público feminino desta sala e agradezolle a creación desta rede de contención de mulleres, cada unha desde onde pode. Se algo non vai lograr o patriarcado é facernos creer que as mulleres son as nosas inimigas. Obrigada pola atención e por estar de xoxe aquí. Vémonos nos espazos públicos. Bueno, pois moi bo día a todas e a todas. Súmome a todos os recoñecementos e a todas as cousas que foron comentando pois todos os compañeiros e compañeiras que foron aquí galardonados por eses traballos e escoitando un pouco pois todo o que veñen a dicir son moi merecidos premios e con unhas temáticas moi importantes e aos cales pois son necesarios poñer o foco. Eu pois tamén lle quería agradecer pois todas as persoas que estiveron implicadas en todo este traballo, non tanto os meus titores como as propias compañeiras, non, e participantes neste estudo que son as mulleres da diáspora saharaui que están a residir aquí hoxe en Galicia. E para min pois este recoñecemento non é solamente ao meu traballo, sino ás súas historias, non? Espero pois que as persoas e todo o xurado que puido ler e acercarse a esas historias de soidade, no? Esa soidade a cal pois está a ser un tema moi actual, incluso a considerarse unha das pois grandes problemas que marca a sociedade actual, pois un pouco foi ese obxectivo, no? Traballar con estas mulleres e que elas mismas describiran como senten e viven a soidade no seu día a día desde a diáspora, non? E un pouco, pois, traballamos máis ben, con esa hipótese de que a soidade pois, non é ese sentimento illado ou negativo, senón que é unha emoción relacional e situacional, non? Que está marcada por unha colonialidade, tamén marcada por situacións, pola idade, a situación xeográfica e tamén que é un motor do propio activismo e da solidaridade, non solamente con súa propia causa, non unha causa totalmente invisibilizada, senón tamén con outras causas irmás, como son a Palestina. Tendo un pouco pois en conta o día que nos atrae aquí, é que a perspectiva de xénero é unha cuestión transversal na cal pois estamos a ver en todas estas testemunhas que estades a falar. Para mí, neste traballo, o feminismo decolonial foi unha cuestión clave, non? Unha cuestión xa tendo en conta o colectivo co que se estaba a traballar, non? Mulleres que totalmente pois, están racializadas ou migrantes, están marcadas por un colonialismo, tanto o español como o marroquí, e tamén polo neocolonialismo entre diversas estruturas de opresión que tamén pois, neste traballo se observou que impactan e marcan ese sentimento de soidade. E tendo en conta tamén que pois, o día que é hoxe, non? Este 25N, este día das violencias machistas, pois, eu tamén pois, quero traer a coalición un pouco cuestións moi importantes que resonaron neste traballo, que tamén foron outro tipo de violencias, non? A violencia administrativa, con esa concepción deshumanizadora para moitas delas, que é o tema de ser apátrida, non? Ese quitar de dereitos e da súa propia cultura, do seu territorio, incluso tamén esa violencia colonial, como mencionei antes, non? Que sigue actualmente perpetuando España e incluso sigue fomentando Marrocos, tanto nos campamentos como nas zonas ocupadas, no? Que están totalmente pois, marcadas e demais. Entón, pois, agradecer a todas estas mulleres valentes que, pois, a través da fotografía, pois, se animaron a expresar esta emoción que moitas veces é moi difícil e tamén, pois, a acercar estas historias e que vos entraran nos vosos corazóns e tamén vos puxeran en mente pois, unha causa que a día de hoxe pois, sigue estando silenciada e sigue non tendo unhas solucións como nos gustaría a maioría das persoas. Moitísimas gracias.
Bueno, que tal imos? Eu creo que a verdade é que hoxe aprendemos moito, non? Hai uns traballos estupendos, hai unhas tutoras e uns tutores detrás tamén aportando moito coñecemento e a verdade que o resultado fallo moi difícil ao xurado, non? O xurado que ten que decidir a quen premia e que non premia a veces queda coa sensación de que premiaría máis traballos, non? E que lamentablemente, bueno, pois hai que escoller, non? E eu creo que ademais todas as alumnas e o alumno que pasou por aquí pois nos demostran que hai que seguir, non? Que hai que seguir con este tipo de investigación que é moi importante. Eu tamén vos animo a que non se quede nun solo aí nun documento, traballo fin de grado, sino que acudades as diferentes xornadas, encontros que hai, non? Que cada 2 anos tamén temos xornadas interuniversitarias de xénero, a difundir ese coñecemento, non? Que estades creando e que é moi importante para seguir avanzando. Pois, para ir rematando este acto, vamos a dar paso agora a nomear as persoas premiadas no seguinte premio que é de creación artísticas para difundir o noso protocolo contra o acoso e que son os premios María Valteira. Lamentablemente, ninguna das persoas premiadas pode estar hoxe e entón vou a nomealas igualmente. Ibades a ver aquí unhas imaxes que vamos a ver o premio primeiro cartaz para Mencía Reig Pérez e o premio é este que tedes aquí, que podedes ver, e o premio o segundo cartaz é a Uxía Fernández González. Tamén demos premios na sección de microrelatos. Este ano hai tamén un primeiro premio e un segundo microrelato, outros anos foron podcast, outros anos foron vídeos, e hoxe vamos a pedir a colaboración tamén da representante de Igualdade da Facultade de Filoloxía, Rosario Mascato Rei, que me vai a acompañar para a lectura de un destes microrelatos. Entón, o nomeo así os 2 premiados e logo lle vou a pedir a Rosario que se achegue aquí. O primeiro premio foi para María Pérez Sánchez e o segundo premio foi para Esperanza... O segundo premio foi para Claudia Martín e Esperanza Fernández. Así que vamos a dar lectura a ese primeiro microrelato, un micropoema, xa veredes, non sei moi ben como denominalo. Bueno, bo día. Sempre digo que a palabra poética é performativa e é poderosa, unha ferramenta poderosa, co cual agradezo ás miñas compañeiras a oportunidade de participar neste acto e facelo así, non? Micropoema Arco da Nova. Adoecen en min os anos nos que agochei, aquela confusión na que inerte me criei. No peito, a bella idea dun segredo sen perdón. No peto, a chave da miña colorida prisión. E se dentro chove e fora quenta o sol. Berra, moza, berra, que sae? Xa non hai cadeas, agora tes ti o control. E se o inverno é longo, pensa que cada pinga fai o río e que pronto serás ti quen poida dicir con brío. Escoita a miña voz, erguida, muller enteira e non vencida. Na verdade, atopei as miñas armas. Na liberdade, o corazón. E no corazón, a razón de ser dunha alma que nalgún día ficou chea de doazón. Pois xa que non temos moitos espacios para a poesía ou a literatura, creo que é mellor que eu non fale máis, que nos quedemos con esta sensación, non, poética, e simplemente pois convidarvos as persoas que queredes asistir esta tarde á manifestación, que estaremos tamén con unha faixa da UDC e que sairemos ás 8 do Obelisco. E normalmente nos colocamos como enfrente ao Obelisco na outra acera, nun lateral, perdón, non enfrente, nun lateral, para vernos e estar ali coa faixa. E entón, pois nada, animarvos que ademais a nivel académico fai moita falta seguir investigando, pero tamén temos que estar nas rúas.
Gracias a todas e a todos.